A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reforza a carteira de servizos asistenciais de tipo ambulatorio do Hospital do Salnés. Dende hoxe o sanatorio conta con atención oncolóxica. Este novo servizo facilitará o achegamento asistencial aos centos de pacientes do distrito do Salnés. A atención oncolóxica achégase á poboación do distrito do Salnés, non? Dende hoxe inícianse os tratamentos de quimioterapia. Isto supón un incremento máis da carteira de servizos de aquí do Hospital Público do Salnés. O Salnés conta agora cun hospital de día de 250 metros cadrados e dotado con 5 postos para tratamentos de quimioterapia. Vimos que el 30% de los pacientes pertenecen a esta área del Salnés. Entonces, de ahí surgió la iniciativa de ver dotar, de poder acercar la atención aquí, sobre todo contando con que se consiguió realizar aquí unas instalaciones que hay que calificar realmente de magníficas. La sala de tratamiento habría que calificarla de excelente, tiene una capacidad que permitiría ampliarla hasta unos 20 puestos, aunque inicialmente empieza con 5, pero a muy corto plazo seguramente eso aumentará de forma significativa. A área sanitaria trasladará ao Hospital do Salnés a un oncólogo e a unha enfermeira específica neste campo. Los equipos tanto de oncología como de farmacia del Complejo Hospitalario Universitario de Pontevedra son los que van a desplazarse ou a atender a todos los pacientes del distrito del Salnés, ¿no? Que no son personal ya muy experimentado, con mucha especialización y por tanto pues la calidad que tienen en Pontevedra, pues la misma se le va a prestar aquí. O hospital de día funcionará de luns a venres en horario de mañá. A previsión é que poidan ser atendidos preto de 20 pacientes ao día.